Referente ás salas de cine aquí en Vigo na miña época de infancia, adolescencia e xa de mocete, a sala quizás máis emblemática e máis importante foi o Teatro Cine Tamberlí. Era o que os rapaces acudíamos prácticamente todos os domingos do ano a mirar as infantiles. E recordo Tamberlí como unha sala moi especial e moi entrañable para a cidade. Foi un hito, foi un referente, posto que foi un dos primeiros cines que houve na cidade que, a principio, foi circo, despois foi teatro, o sea, se combinaba o teatro co circo, e posteriormente, hasta a súa desaparición, foi cinematógrafo. Despois estaba o Teatro García Albón, que tamén era un cine moi asiduo para os rapaces daqui da zona. O Cine Niza, que era un cine de sesión continua, veías polo precio dunha, veías dúas películas. O Cinema Radio, por suposto. E pois a posteriori, bueno, Fraga, Cine Vigo, Plata, e xa como que daba un poquinho a desmán o Ronsel, pero tamén asistíamos a él. O Cine Fraga foi un referente moi importante na cinematografía viguesa. Por excelencia foi a sala máis luxosa e máis concurrida posiblemente da época. Xa antes existían outros cines, pero cando naceu o Cine Fraga, a verdade é que é un teatro maravilloso, precioso, unha capacidade enorme. Era casi un culto asistir ás sesións, tanto sábado como domingo era un culto, sobre todo a do sábado noite. Comecei no cine con 14 anos, fui un operador do Cine Lumière, eu daba sesións en Lumière, moitos anos estuve aí, fixen o cine aire libre, todo o que se fixo no Concello, fixen con Chano Piñeiro o cine de Castelos, un mes inteiro de cine. Nas primeiras épocas, antes de chegar á televisión, era moi grande a asistencia de público ás salas. Incluso de semana. Pódese decir que sábados na función de noite, prácticamente sempre as salas todas cheas. E domingo, as tres funcións totalmente cheas. Estamos falando de aforos de entre 800 a 1500 butacas. Cando os operadores, cando veíamos a sala chea, pois nos entraba nerviosismo, claro, por medo, temor, a un corto, un apagón de carbóns, había que estar moi ao loro. O sea que, a ver, sudaban as mans, porque, claro, era unha responsabilidade moi grande. Imagínate un cine con 1000 butacas e que dependían de ti solo. Neste caso, no meu caso, dependían solo de min, que era único operador. En esa época, recordo que facía pouquiño que me casara, fun a traballar para Citroën. E o meu cine naceu como os coches na cadea. Busquei local, me empeñei, por suposto, que non tiña cartos. Facer tamén referencia que o primer local que vin para facer o meu cine foron o que hoxe son os Cines Norte. Ese local o iba a coller eu para facer as salas, pero íbaseme fora de presupuesto. Era moi grande a inversión, entonces, como eu era solo e independiente, non podía facerlle frente. Foi cando topei o local dos Choróns e ali instalei o primer minicine de Vigo. O cine realmente empezou a decaer cando
cando vi o invento da caixa tonta da televisión. Aí o cine sufriu un impacto enorme. Eu lembrome que na sala onde eu traballaba chegamos incluso a reunirnos os empleados, que éramos uns cuantos, pois de non cobrar durante 2 meses o sueldo para poder axudar ao empresario. E moitas salas estuveron a piques do peche. En Vigo, como en moitas cidades, as salas grandes desapareceron por cuestións prácticamente económicas. Era moi difícil manter eses mausoleos cheos de personal, de gastos, con aforos tremendos. Entonces o peche, vamos, viña de camiño. A maxia do cine, como tal, como foi entendida por aqueles homiños, aqueles dous irmáns Lumière, é unha esencia que non se debe nunca esquecer. O cine para min representa moito. É algo que o levo en vena. Pódese dicir que alma, corazón e vida.